Chegan os reis, xa andan por aquí e moitos ata falaron con eles. Non é cousa menor porque o que se faga ou o que lles digamos agora é xa o último, porque en horas as súas majestades de Oriente teñen xornada laboral longa, en horario nocturno, intensa, pero sobre todo reconfortante. O inmediato agora para Melchor, Gaspar e Baltasar é repartir tarefas porque cobren moitísima zona xeográfica. O resto, pronto temos que ir a dormir, que mañá sí que sí é o gran día. Melchor, Gaspar e Baltasar. Dixeronme se me portara ben, dixenlle os regalos que quería. A verdad que non sei que me preguntar, nada. ¿Ibas nervioso? ¿Qué? Sí. No me acuerdo lo que le voy a pedir, pero a mí me parece muy bien los Reyes Magos. Un lápiz 3D, meu irmán unhas botas e uns guantes, e como a min tamén un lápiz 3D. Menudo traballo temos, cara. Pois moi... Teñen traballo, pero a verdade é que unha vez o ano. Como está? Moi boas tardes. Estamos no Galicia Noticias cun ollo posto nos reis, pero tamén noutros asuntos de actualidade. Na Coruña, o presunto agresor sexual dunha menor no barrio de Xuxián non será xulgado finalmente nun xuízo rápido como se dixera nun primeiro momento. O caso continúa en fase de instrucción. Pasou o sábado de madrugada. O arrestado tratou supostamente de forzar sexualmente unha víctima no Portal. Segundo denunciou a afectada, que é unha moza de 17 anos, ese home chegou a realizarlle tocamentos ata que ela logrou fuxir e pedir axuda. Unha estufa de butano moi pegada a unha manta queimou o tecido e provocou un incendio nun piso de Lalín. Ese intenso fume causou a intoxicación dun home e súa filla, que eran os que vivían nesa casa. Pai e filla recibiron asistencia sanitaria por inhalación de gas. O calor da estufa fixo que unha manta que tiña nas pernas que se incendiara, que eso foi o que provocou todo o que pasou despois. E ese lume que fixo foi reventar o capuchón da bombona. E na illa de Arousa está a haber problemas nestas últimas horas por culpa do vento. A dúas embarcacións que estaban fondeadas rompéronlle os amarres, quedaron a deriva e acabaron impactando contra o paseo marítimo. Afortunadamente non hai persoas feridas. Onte fixo moito vento, entonces estes barcos, os amarras que teñen son un pouco finos e trainos a romperon os amarras, non veu co morto, romperon os amarras, entonces ven dar aquí e desfainos. Son as 2:03. O home acusado de agredir sexualmente unha menor de 17 anos no barrio de Xuxián, na Coruña, non foi xulgado nunha vista rápida como trascendera nun primeiro momento. O caso segue á espera de que conclúa a instrución para poder celebrarse ese xuízo. Os feitos aconteceron presuntamente contra as 3:20 da madrugada do sábado pasado. Daquela, a suposta vítima de 17 anos estaba sentada nun banco do barrio falando cos seus amigos. En un momento dado precisou ir ao cuarto de baño. Unha das rapazas que vive neste portal deulle as chaves da súa vivenda. Cando a moza accedeu ao edificio, atopouse co agora investigado que se meteu canda ela no ascensor e sen mediar palabra agarrouna pola mandíbula coa intención de darlle un bico. A menor afastouno, pero el abrazouna e empurrouna contra unha das paredes do ascensor á vez que refregaba o seu corpo contra o da rapaza. É estremecedor, porque entrase e dice que estaba aí escondido, claro, parece ser que entrou por aquela porta, porque a porta que ten o balancín é a de emergencia. A rapaza se caforjeou con el e tuvo a habilidade de volver salir, porque tiña apoio aí, porque podía salir el e volvela, claro. E despois se ve que os outros incluso sacarían fotos ou o que fora, porque o colleron enseguidita. Os axentes da Policía Nacional trasladaron ás dependencias policiais de Lonzas, onde se negou a declarar. Pouco despois foi posto a disposición da xuíza de garda, que acordou a súa posta en liberdade coa prohibición de sair do país e de achegarse á vítima a menos de 500 metros de distancia. A xente agora está indignada porque di que non hai xusticia. O máis indignante é que anda pola calle adiante. Preocupa mucho. O caso segue en fase de instrución e unha vez que conclúa fixarase a data do xuízo.
No Porriño, unha muller está ingresada na unidade de cuidados intensivos despois de ser acoitelada presuntamente pola súa parella, no que se investiga xa como un novo caso de violencia machista. A Garda Civil detivo o suposto autor, que é un veciño desa mesma localidade de 50 anos que xa ingresou en prisión. A Garda Civil está investigando varios incendios no municipio de Culleredo, na Coruña. Presuntamente serían intencionados. De madrugada, na parroquia de Ruti, segundo as primeiras pesquisas, alguén prendeu lume en varios colectores. O foco máis grave foi nun alpendre onde había animais e gran cantidade de palla almacenada. O inmoble quedou completamente calcinado. Dúas persoas, pai e filla, sufriron unha intoxicación por inhalación de fume nun incendio no seu domicilio en Lalín. Unha estufa de butano que prendeu nunha manta é a causa máis que probable dese lume. O responsable do GES de Lalín achegábase esta mañá ata o domicilio onde se produciu o incendio onte ao redor das 7:30 da tarde na rúa Xazmíns para interesarse polo estado dos veciños afectados. Son pai e filla e residen no baixo. Ao parecer, ela durmía nun cuarto e o pai estaba na cociña vendo a televisión cuberto cunha manta preto dunha estufa de butano que puido prender no cobertor. O señor que se estaba quentando con unha estufa, o calor da estufa fixo que unha manta que tiña nas pernas que se incendiara. E ese lume que fixo foi reventar o capuchón da bombona. Por sorte, non se produciu explosión de gas. O home que quedara adormecido espertou sobresaltado e os berros alertaron a filla, que avisou os servizos de emerxencia. Acudiron o GES de Lalín e os bombeiros de Silleda, pero o lume xa estaba extinguido cando chegaron. Extinguiron, parece ser, entre os veciños con un extintor, ou pode ser tamén que se extinguira el solo. En principio non debería haber fuga de gas incendiada, senón houbera sido moi complicado de extinguir con un extintor. Foi que fixeron ventilar e mirar co explosímetro a medición de gas, e nada máis foi a intervención que fixeron. Os danos na vivenda non foron moi graves, pero pai e filla tiveron que ser trasladados nunha ambulancia ao hospital con síntomas de intoxicación pola cantidade de fume que inhalaron. Un condutor que circulaba sen seguro e ademais que deu positivo nas probas de alcohol e drogas acabou estampando o seu coche contra un muro dunha casa esta madrugada en Pontevedra. Así quedou o vehículo esnafrado contra o muro desta casa na Rúa Pereiras. O impacto espertou os veciños da vivenda, dúas familias que levaron un bo susto pouco antes das 6 da mañá. Me desperté cuando me lo dijeron mis hermanas y cuando salí estaba el coche ya empotrado. Y nada más, no vimos nada, llamaron se enteró mi tía, le timbró a la policía. Pero é que o vehículo xa impactara contra un farol case 1 quilómetro antes, tirou uno e ali quedou a defensa na beiravía, na avenida de Montecelo. O condutor, que ten 35 anos, deu positivo en drogas e foi trasladado a Montecelo con feridas leves. El chico estaba en la ambulancia, estaba en la furgoneta de la policía local, creo que era. Y nada más, pues se llevaron al chico y nada, nos pidieron los teléfonos y nada más. Agora valían os danos e terán que agardar para arranxalos porque o vehículo non tiña seguro. Ese portal ya no podemos abrir porque está, al chocar contra ahí, hizo fuerza, entonces ya nos cae el muro porque está casi hasta un buen trozo que tendremos que tirar y volverlo a hacer de nuevo. A Policía Local xa instruiu dilixencias contra o condutor por estar baixo os efectos da droga. O vehículo permanece custodiado no depósito municipal. Na Illa de Arousa, un veleiro e unha lancha tamén impactaron contra o paseo marítimo do Cantiño. As dúas embarcacións estaban fondeadas nesa zona, pero parece que o fortísimo temporal de vento foi o que lle rompeu os amarres e as arrastrou ata a terra. Varadas e desfeitas polos golpes contra o paseo do Cantiño. Así quedaron as dúas embarcacións que o vento arrastrou a terra a pasada noite na Illa de Arousa. Unha xa estaba para desfasar, que xa non servía, pero o yate non, o yate como é, están aí. Segundo os veciños, tanto o veleiro como a lancha de madeira estaban fondeadas nos mortos do porto do Xofre. Toda apunta a que a forza do vento do norte rompeu os amarres e os deixou á deriva contra o muro de pedra. Todo porque a base que ten abaixo son a mellor 5 ou 6 toneladas de cemento, que hai eso non se move. Pero a cadena deteriorase cada 2 anos. Non veu co muerto, romperon os amarres. Entonces, ven dar aquí e desfainos todo. Que a marea grande como era onte, que é unha marea grande,
pois tiros todos aquí, moito vento de Dios fixonte. Aquí din que non é a primeira nin será a última vez que algo así suceda. Dende que os mariñeiros trasladaron seus barcos aos embarcadoiros, ninguén supervisa o estado destes amarres e usalos, advirten, pode ser perigoso. Eso está olvidado, o que chega a amarre non pregunta, e despois veñen os riesgos estes. Entón, se venche unha embarcación calquera destas velero e amarranchei. E quedan todos, como na banda do sur tamén, hai pantanas vacíos. As dificultades para contactar cos propietarios e as condicións do mar ralentizaron a retirada dos restos dos barcos, que hoxe eran o centro de todas as miradas no paseo da illa. A Garda Civil está investigando o roubo de 2 galiñas e un galo nunha casa da Armenteira, no concello de Meis. Os ladróns actuaron de noite. Como cada mañá, Cristina ia darlles de comer as súas galiñas, 7 en total, máis un galo. Pero na madrugada do sábado creen que varias persoas entraron no seu galiñeiro para roubarlle varias aves, penso e material que tiña no interior. Roubaronme pois unha parexa de araucanas, anilladas, unha galiña gris, que era unha ponedora normal, un saco que deixei sin abrir de cereal, e leváronme un comedero grande tamén colgante, non forzaron nada. Un roubo que está valorado nuns 150 euros só a parella de araucanas, unha raza de galiña moi característica, por ovos azuis, ten un custo de 80 euros. Pero non son as perdas económicas e materiais o que máis lle doe a Cristina. É a terceira vez que sofre un roubo nestes últimos anos. Xa me roubaron xa fai un ano un frutal, o motor da piscina e máis o tubo e toda a depuradora. Pero tamén lles roubaron a outros veciños ovellas, un depósito de combustible, a un bar da zona, e xa están fartos, tanto é así que Cristina fai un chamamento veciñal. Quen ten as galiñas ten que ser de aquí. Non pode ser de moi lonxe, non pode ser unha persona completamente descoñecida porque sabe os meus hábitos, sabe que tipo de galiñas son. Eu fago eso, un chamamento a todos os veciños que colaboren uns con outros, que se pasa calquer cousa, ven calquer cousa que o digan. Os feitos xa foron denunciados ante a Garda Civil. Cristina tamén solicitou ao Concello máis medidas de seguridade para evitar a total impunidade coa que actúan os ladróns nesta parroquia de Armenteira. O de hoxe é un día de Reis especialmente frío. Hai unha masa de aire frío do norte que está percorrendo toda Galicia e que deixa temperaturas moi baixas, especialmente na montaña de Lugo e tamén na provincia de Ourense, onde prácticamente todas as localidades despertaron cos termómetros baixo cero. Mañá moi xélida e con temperaturas baixo cero en case todas as localidades da provincia de Ourense. Na capital amenceu a 1 grao baixo cero. Mucho frío, sí. E que non nos queixemos. Hacia o Rodicia por aí, pois bastante, me imagino. Esta foi a noite a madrugada máis fría deste inverno. Nas zonas de montaña o termómetro baixou ata os 9,9 graus baixo cero en Manzaneda, o valor máis baixo de Galicia, pero é que co vento do norte a sensación térmica era ali, a primeira hora da mañá, de case 24 graus baixo cero. E menos 4 rexistráronse en vilas como Maceda. Sí, hoxe está máis fresca. Se nota bastante el frío, mas en cuanto se va el sol, la verdad es que pela. Moito, además ven moi descontrolado. Vamos quedar congelados todos. Nada, despois xeada e pola carretera andar con cuidadiño. Con moito frío. Un frío de xaneiro que din que é bo para a terra e para facer as matanzas. Home, claro que vai frío, pero é normal. Desde fai moitos anos, só cando se facían as matanzas. Pois estamos na época de frío e é un frío que agora na tele pois dáselle tanto, pero bueno, esta é a cousa máis normal do mundo. Brigarse cara ao frío, plantarlle cara. Claro que estamos no tempo, se non ven agora malo. Pero agora temos este solciño tan rico que dá gusto, que estes días pasados era todo humedad e frío tamén. A medianoite volverase a activar o aviso amarelo por baixas temperaturas nas zonas da montaña ourensá. Bueno, son as 2:15. Por terra, por mar, por aire, pola chimenea, polas fiestras, pola porta de atrás, os reis teñen o tempo xusto hoxe, ademais só hoxe, para entrar, deixar o máximo número de agasallos e seguir a súa entrega. É unha tarefa moi intensa, pero que fan, sabémolo, de boísimo grado. Cintia, moi bons días. Boas tardes xa.
Boas tardes. Sí, hoxe é unha xornada máxica en toda Galicia grazas aos Reis Magos. Estes chegaron ben cedo dende Oriente para visitar todos os concellos de Galicia, como aconteceu precisamente aquí en Ribeira. Aquí neste lugar xa visitaron as parroquias a bordo dun bus histórico e tamén aproveitaron para facer parada no hospital para aqueles nenos que teñen que pasar as xornadas de hoxe dunha maneira diferente. Moi atentos tamén á tarde, que son as cabalgatas oficiais, onde os Reis Magos volverán a aparecer para poder entregar esas cartas de última hora para os despistados, para saudar tamén antes de que empecen a poñer os regalos pola noite. Moito madrugaron os Reis Magos en Ribeira, onde chegaban ben cedo esta mañá a bordo dunha dorna. E para coller folgos, nada mellor que empezar a xornada almorzando nunha cafetería da vila antes de emprender o seu percorrido polas parroquias e atender as peticións dos cativos. Hoxe quedanos un duro traballo por facer. Chegamos sempre a Ribeira nunha dorna preciosa, unha cidade moi grande, moi importante, e vamos a pasar por todas as parroquias para atender ben a todos os nenos que queiran vir onde nós. Hoxe agardan poder cumprir os desexos dos nenos e para poder percorrer todas as parroquias, mellor facelo a bordo dun autobús moi especial, desde Carreira ata Guiño ou Palmeira, para saber cales son os agasallos que agardan recibir. Que eu tengo unha excavadora, le pedí. Y un tigre de peluche de las K-pop. ¿Sí? ¿A ti? El traje de Rumi con la trenza. ¿Este qué vas a pedir? Una sirena de peluche. Un duro traballo que se fai máis levadeiro coa axuda dos paxes reais. Eu estes últimos anos estou axudando a Baltasar, con caramelos, axudándolle a subir e baixar deste autobús tan maravilloso que nos deixaron hoxe. Así que hoxe toca ir cedo para a cama e mañá despertar tamén cedo para ver se se cumpriron os nosos desexos. 5 de xaneiro, hoxe e mañá 6 son seguramente os dous únicos días do ano nos que os xoguetes son noticia. Hai os máis pedidos, os máis buscados, os máis agardados e tamén, Nuria, o que desespera as súas majestades a esta hora xa, os esgotados. Si é desa amplísima variedade de xoguetes dan boa conta xogueterías como esta do Ensanche de Compostela, que den de primeira hora da mañá unha trasfega de xente deses axudantes dos Reis Magos que acuden ata estes comercios para tentar cumprir cos desexos dos pequenos. Moitas desas persoas chegan coa carta na man, pero que acontece que, claro, agardar moitas veces ata a véspera de Reis fai que moitos dos xoguetes máis virais, máis populares estean esgotados. Con todo, hai unha amplísima variedade de produtos de xoguetes que garanten a ilusión, que garanten o xogo e ollo, porque contra o que puidera parecer cando vivimos unha época en que a tecnoloxía é a raíña, o certo é que os xogos populares, en concreto os xogos de mesa, volven a estar moi de moda, están moi buscados tanto para pequenos como para adultos. Todos os anos sempre hai algún xoguete que é o xoguete estrela, pero que son os clásicos de sempre, seguen funcionando. Xogos de mesa, sobre todo, pois o Ken e Ken, que xa xogaba cando era rapaz, ou os Calestris, e que... Se levantou a 6 da mañán, que xa dicía, hoxe para os Reis, o día dos Reis, sí, vamos a velos pola tarde, xa pola mañán, e bueno, xa está impaciente. Pois esa impaciencia lévase mellor con roscón de Reis. Neste obradoiro non dan abasto, contan traballar 12 horas para atender as encargas. Todo comeza coa mestura dos ingredientes. Ovos, manteiga, unha manteiga, agua de azar, un licorciño que lle botamos, ralladura de naranxa e limón e moito amor. É como o proceso de elaboración é largo, porque a parte do amasado hai que formalo, deixalo levedar, metelle a sorpresa, poñelle a fruta, cocelo, leva o seu tempo, é un proceso largo. E despois os fornos que temos nunha pastelería tradicional así artesana pois son poucos, pequenos, hai que ir pouco a pouco. Facelo con alumiño é fundamental, o mesmo que a sorpresa. A sorpresa que non falte, sí. Hai xente que trae cartos para meterlle o roscón, hai quen lle mete 2 ou 3 sorpresas, eso xa a peticións. Hai que degustalo para saber en que consiste. Os roscóns tradicionais son os máis demandados, pero tamén están os recheos. A parte do tradicional, que a xente quere así, que hai quen o quere, pois comer con nata, con trufa, con crema, o máis tradicional. Hai outros sabores, pistacho, oreo, pero bueno, eses raramente. Lo he tomado toda la vida y siempre el roscón normal, esponjoso
y ya te digo, con nata, que es el que me gusta. Yo lo prefiero sin crema, sin nada. Me gusta, todos los años lo llevamos. Por la mañana nos levantamos el día de Reyes y calentamos chocolate, hacemos chocolate y lo mojamos. Todo, es una tradición en nuestra casa. Un costume que se mantén en moitos fogares. En unhas horas, mañá, o sorteo extraordinario da Lotería do Neno repartirá máis de 750 millóns de euros en máis de 6.000 premios. De momento aínda se poden mercar décimos nas administracións. Hoxe é un día tamén de moita actividade. O ano pasado o Neno deixou case 4 millóns de euros repartidos polas 4 provincias galegas. Na Coruña, os veciños do barrio da Agra do Orzán din que están fartos do movemento que hai nun local comercial que está ocupado desde hai meses. Aseguran que ali hai tráfico de drogas, pelexias, berros e conflictividade continua tamén na rúa. A propietaria dese inmoble está facendo xa os trámites para desafiuzalos. Hai meses que entra esa xente deste local ocupado da rúa coruñesa Alcalde Lens. Os veciños creen que é un centro de tráfico de drogas e semella que o que era un inmoble comercial foi convertido nunha especie de infravivenda. A propietaria xa foi varias veces á policía para tentar atallar esta situación. Hai tempo que non lle pagan o alugueiro, non sabe como estará o local destragado por dentro e ela sí corre cos gastos asociados. Como está por dentro, nada, romperon a porta porque é de cristal, se estaba rota así nunha esquina, pero tardaban aí, deixaron xa de pagar porque desde que se non hai de mandarlos, pero nada, seguiron, nin pagaron, nin marcharon, están aí. E a xente non sabe se alquila outra xente, porque incluso a veces hai un matrimonio que salen con nenos, les alquilou, alquilaron, pagaron uns meses, pagou. Metía por banca, pagou, pero despois deixou de pagar, aí vas a reclamar, xa non pagou máis. E despois, entonces, claro, se fixo demanda por falta de pago, como si nada. Non fomos a policía cando foi eso, que romperon a porta, yo verse jaleo, deixa de mandar. Pero claro, si collen os datos e fan a demanda, pero outra cousa non poden facer. O meu sobrinho está en Orense, está cos trámites desde lá, non sabe, xa ben, ainda a semana pasada. Entón, chamou a dicente que vai nesta semana, que entón era iso para o desahucio. Veciños e comerciantes relatan conflictos continuos. Nada, se ve bastante movimiento y eso, tenemos la policía cada 2x3 y de vez en cuando tema de ambulancias y tal, pero es eso, es recurrente, están todas las semanas aquí. Lamentan non só sentiren inseguridade, tamén a mala imaxe que dá o barrio. Os comuneiros de Requeixo, en Chantada, denuncian actos vandálicos na contorna do Monte Faro. Varios condutores fixeron unha conducción, digamos, de forma temeraria arredor desa ermida, con trompos e tamén derrapaxes nos vehículos. Como consecuencia, deixaron numerosas rodeiras nunha zona natural que ademais está protexida. A contorna do Monte Faro, entre Chantada e Odeza, forma parte da rede Natura 2000. Malia tratarse dunha zona natural protexida, entre os centos de persoas que subiron ao alto para ver a neve, houbo quen conduciu de xeito indebido, mesmo facendo derrapaxes arredor da ermida. Como resultado, a área quedou desfeita, totalmente chea de rodeiras. É moi bonito vir aquí, ver a neve, que nadie se lle proíbe de que veña a ver a neve, pero, con educación, é pasalo ben, pero sin os todoterrenos aí escallando e facendo gincanas, que para iso supónse que habrá circuitos para facer esas cousas. Pero isto é unha zona protexida que hasta é de Natura 2000, e que hai que protexelo. Os donos do monte, que son os comuneiros de Requeixo, denunciaron de inmediato os feitos ante as autoridades. Demandan que se identifiquen os autores deses actos vandálicos e que se incremente a vigilancia os días de nevada. O único que poderíamos facer aquí, vir plantar guardia, únicamente para que non vivimos de ser guardias, non. Para iso xa está a administración que ten guardias, que veñan os da administración. Medio Ambiente distribuíu no distrito, o distrito de Monforte, derivou no a Lugo, a Consellería, e, estamos esperando solucións, a ver o que dicen e tal. Dende a comunidade de Montes de Requeixo estudan ademais pechar o paso de vehículos á contorna da ermida.
Marchamos, non temos tempo para máis, ademais hoxe facémolo correndo para ultimar esa carta aos Reis. Agora é o tempo, momento do telexornal Mediodía, que ademais hoxe emítese desde o Parrote na Coruña. De feito, a Televisión de Galicia tamén lles vai ofrecer, claro, unha programación esta tarde especial con motivo das cabalgatas en todas as grandes cidades de Galicia en directo. Que vayan moi ben este 5 de xaneiro e mellor os 6. Vémonos mañá, que teñan bo día. Grazas por acompañarnos.